nombre es Pedro Pardo de Cela, por todo el mundo conocido como Mariscal. Mi siglo fue el XV, mi vida más corta de lo que yo hubiese querido y mi historia inmortal. O célebre Mariscal Pardo de Cela é, sin dúbida, un dos persoeiros máis representativos do final da Idade Media en Galicia. Foi fillo de Juan Núñez Pardo de Cela e de dona Constanza López de Aguiar, filla, por súa vez, de Rodrigo Alfonso de Saavedra e de dona Teresa Rodríguez de Aguiar, cuxas respectivas linaxes tiñan asento no bispado de Mondoñedo, onde deste antigo gozaban de singular prestixio e influencia. A partir de 1480, ca chegada do novo gobernador de Galicia, don Fernando de Acuña, a estrela de Pardo de Cela apagouse rapidamente. O enviado rexio, comisionado para instaurar a paz e a orde no reino galego, actuou con enerxía e determinación e logrou un ben sinalado éxito. A comezos de 1483, só se resistían a súa autoridade o conde de Lemos, que faleceu a comezos de febreiro, cando tiña posto cerco a cidade de Lugo, e o propio Pardo de Cela, que se mantivo firme no bispado de Mondoñedo. Os seus desencontros en Viveiro e a falta de pagamento dos pedidos e contribucións extraordinarias do fisco real é moi probable que tiveran algo que ver. O cabo, rendida a fortaleza da Frouxeira e acosado pola campaña militar desplegada na súa contra, foi apresado na de Castro de Ouro e levado a Mondoñedo, onde foi procesado e condenado á morte. Consta que outorgou o seu testamento e codicilo os días 1 e 3 de outubro, estando recluído na casa do cóengo Fernán Balea, e que nas primeiras horas da tarde deste último día foi decapitado na Praza Maior Mindoñense. O acontecemento acadou unha gran repercusión e xerou unha corrente mitificadora de aire popular que chegou até os nosos días e diluíu a realidade dos feitos.
Hoxe, a pesar do indicado, aínda goza de certa aceptación.